Xa estamos na conta atrás para a final do Mundial entre España e Argentina este domingo en Nova York. Aínda hai opcións para ver o partido no estadio, pero iso sí, con prezos prohibitivos para a maioría. A euforia polo Mundial chegou tamén ao aeroporto de Santiago. ¡Vamos España! Son algúns dos pasaxeiros que embarcaban esta mañá cara a Nova York, agora cun aliciente engadido. Non contábamos para nada que España estivera na final, pero claro, ahora xa imos con outra ilusión tamén de ir a ver ali o partido, o ambiente. Que o veremos en Little España, na zona onde ten o restaurante José Andrés. A maioría tiñan o billete xa dende hai meses porque mercalo estes días está ao alcance de moi poucos. Hai dúas posibilidades, un voo charter exclusivo pro partido vía Madrid ou aproveitar o voo directo dende Santiago de sábado a luns. Más ou menos están no mesmo prezo, aínda que pareza curioso, pois, bueno, ao final, se voamos dende aquí e nos quedamos ali 2 noites, máis ou menos nos vai quedar polo mesmo, que é cerca de 9.000 euros por persoa. Así que a gran maioría optará por outras opcións para ver a final. Tamén moitos galegos que viven nos Estados Unidos. Na casa, pero vai estar emocionante. Vai ganar España, non? Vai ganar España! Yeah! Na casa, nos bares ou no estadio, pero a ilusión é común. Y ojalá que la gane y tener la segunda estrella. E vivir momentos como este en rigoroso directo.